Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Señoras e señores, estamos ca información nunha xornada máis hoxe luns día 16 do mes de xullo na radio e na televisión municipal de Cerceda. Falaremosles hoxe das axudas á escolarización que xa se convocaron e que poden solicitar. Tamén xa están en plazo para formalizar a matrícula aqueles que teñan praza na guardería para o próximo curso. Falaremos dos campamentos de verán que están en plazo tamén para anotarse e do programa Bos Días Cole, que tamén ten o prazo aberto para anotarse de cara ao próximo curso. Falaremos da recollida de plástico agrícola que volverá a haber en Cerceda. Falaremos de festas, as máis inmediatas, e tamén das comunicacións das cachelas do San Xoán que teñen que facelo antes do día 20, aqueles que queiran facer precisamente as fogueiras. Falaremos do programa Verán Saudable que xa se está celebrando, do campamento digital no aula de informática ao que se poden anotar nenos e nenas e tamén de unha exposición de legos que se pode visitar na Biblioteca Municipal de Cerceda. Recordar que vai a estar o mes que ven a ITV de Maquinaria Agrícola, falaremos das axudas á natalidade que se volveron a convocar e de que mañán haberá unha proba de sereas na presa de San Cosmade. Por último, en canto tempo, para mañán seguiremos con de novo sol e moita calor para esta época do ano. Comenzamos a crónica da xornada falándolles das axudas á escolarización porque o Concello de Cerceda convocou de novo as axudas municipais para a escolarización de cara ao próximo curso escolar 2025-2026. Foron publicadas as bases polas que se rexirá a convocatoria destas axudas municipais para a escolarización para o próximo curso escolar. O plazo de solicitudes destas axudas van a ser ata o próximo día 1 de xullo. Ata o próximo 1 de xullo teñen de plazo para solicitalas. Se subvencionan os gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar, incluído nese apartado a adquisición de pendrives sempre que sexa material solicitado polo centro educativo. Tamén se incluye o vestiario básico. Non é obxecto de financiamento desta convocatoria o equipamento deportivo para as actividades extraescolares, así como os gastos derivados da adquisición de dispositivos e material informático como ordenadoras, impresores ou tablets. Se queren ter máis información, poden contactar co Departamento de Servicios Sociais chamando ao teléfono 981 68 60 68. Pero lembren que xa está aberto ata o próximo día 1 de xullo o prazo para solicitar as axudas de material escolar e de libros de texto. En este caso, teñen que solicitalas no rexistro do Concello, na planta baixa, ou se queren tamén poden solicitalas de xeito telemático a través da sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Lembren vostedes que dende a xornada de hoxe e ata que remate este mes de xullo teñen de plazo todos aqueles que foran ou que lles fora otorgada unha praza na guardería municipal teñen de plazo para formalizar a matrícula. As persoas interesadas que deben formalizar a matrícula nesta segunda quincena do mes de xullo. Deberán presentar a documentación no Rexistro Xeral do Concello en horario de mañán de 9 a 2 e provistos da confirmación da matrícula, do contrato asinado que deberán recoller previamente no Departamento de Servicios Sociais que están na terceira planta do Concello. Tamén deberán presentar o certificado médico do menor, indicando que ten todas as vacinas actualizadas e os DNIs daquelas persoas que queiran autorizar para que poidan recoller os menores na escola. Si rematado este período de tempo, estes 15 días de agora, non formalizasen a matrícula, perderían o dereito á praza. Agora falámosles do campamento de verán, porque o Concello de Cerceda organiza dous campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos escolarizados de ata 14 anos. Se ofertan varias quendas, dende o 23 de xuño ata a última quenda que sería
do 5 de agosto. O horario é de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres agás os festivos, pero tamén existe a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. O precio por quenda é de 50 euros e de 70 euros se queren horario ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Si queren, en este caso, pois, realizar a matrícula ou, en este caso, pois solicitar praza para os campamentos de verán xa na primeira quenda ou noutras quendas, poden facelo a través do rexistro na planta baixa do Concello ou a través da sede electrónica. Teñen de prazo para poder facelo ata a xornada de mañán, que sería o último día. Agora falamosles do programa Bos Días Cole, que tamén, orientado ao mundo, en este caso, dos colexos de Cerceda, pois falamos do Bos Días Cole, dos Bos Días Cole, que é un programa que leva a cabo donde xa fai bastantes anos o Concello de Cerceda para tentar de conciliar a vida familiar e laboral, e así os nenos podan acudir ao centro educativo antes do horario lectivo para estar atendido por monitores facendo actividades e así incluso tamén almorzar. Eso no ámbito educativo. Xa poden inscribirse no programa Bos Días Cole para o próximo curso 2025-2026, tanto no Colexio de Cerceda como no Colexio da Silva. No Colexio de Cerceda, no Colexio Cruce, o horario é de 7:30 da mañán a 9:30. De 7:30 a 9:30 antes do horario lectivo, mentras que na Silva o horario é de 7:30 a 8:45, tamén antes de que comecen as clases, con servicio de monitores e de almorzo. O prazo para solicitar o Bos Días Cole remata o día 11 do próximo mes de xullo. Poden facer a reserva pola sede electrónica do Concello ou no rexistro de xeito presencial. Se teñen algunha dúbida, poden chamar o teléfono 981 68 60 68 pola mañán, que é o teléfono de servicios sociais. Dende o Departamento de Medio Ambiente nos informan de unha nova recollida de plástico agrícola. O próximo día 14, luns 14 do mes de xullo, farase unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda, un servicio que o Concello pon de xeito gratuito para favorecer as explotacións de Cerceda. O procedimento para solicitar este servicio é o de chamar por teléfono o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 para solicitar o servicio, indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa e o plástico debe estar tamén limpo, sin residuos e atado en fardos. Xa pasadas algunhas das festas parroquiais que hubo ao longo destes días, quedan agora máis festas. Por exemplo, a fin de semana que ven hai festas en Queixas. As festas na honra Virxen do Carmen en Queixas este próximo sábado, día 21 de xullo, terá lugar en Queixa as festas na honra Virxen do Carmen. A Comisión de Festas preparou xa un cartel donde comenzará cunha misa solemne a 1 da tarde e logo haberá sesión vermú co grupo H e xa pola noite de novo o grupo H e o dúo Dilema estarán na verbena das festas do Carmen en Queixas desta fin de semana. E tamén lles falamos da festa do San Xoán, das cachelas do San Xoán, porque un ano máis hai que comunicar as fogueiras que se van a facer na noite do San Xoán. En este caso, o prazo vai a estar aberto ata o próximo día 20, é dicir, hasta este próximo venres, o prazo estará aberto para comunicar as cachelas do San Xoán, as fogueiras que se van a facer. Para elo poden facelo, se queren, chamando por teléfono, o teléfono de Medio Ambiente, 881 04 6776 polas mañáns, ou por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es. Aí poden comunicar o lugar e a persoa responsable da cachela que se notifica. Lembren que é imprescindible notificar a cachela para poder levala
adiante. Só se recollen no Concello as solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 ao 24 de xuño. Fora desa data xa terían que pedir permisos de queima chamando o 012. Mais temas xa dende fai unhas semanas se está levando a cabo a actividade Verán Saudable para adultos a partir de 18 anos e que se leva a cabo na zona verde do Acevedo, entre o Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial. En este caso xa comenzou a realizarse, se leva a cabo os martes e os xoves ata o 4 de setembro. Martes e xoves ata o 4 de setembro en horario de 8 da tarde a 9 insistimos, na zona verde do Acevedo. Farán e realizan actividades de zumba, aquallín, ximnasia de mantenemento, andainas, os xogos tradicionais. Se alguén quere aínda sumarse, pode facelo. O precio é de 13 euros o mes para os adultos de 18 a 65 anos e a partir de esa idade sería de 9 euros o mes. Poden anotarse presencialmente no rexistro na planta baixa do Concello ou pola sede electrónica. E tamén o Aula de Informática de Cerceda, o Aula CEMIT, organiza un campamento digital, unha nova edición do campamento digital para nenos e nenas de 9 a 13 anos. Este ano, ademais, quedarán divididos nunha sesión para nenos de 9 a 11 anos e outra para de 12 a 13 anos. É unha actividade gratuita, pero as plazas son limitadas. Se trata dunha actividade de balde para fomentar a adquisición de competencias digitais de xeito útil, creativo, seguro e responsable. As inscripcións poden facelas por teléfono no 88102 51 31 ou por WhatsApp no 644 52 99 90. Lembramos que se vostedes queren ver unha bonita exposición, que sepan que na sala de exposición Xosé Neira Vilas, que se atopa ao lado da Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da feira, se pode ver unha exposición de Legos, Expo Lego, chamada Xogar, Xogar e Volta a Xogar. Pode verse ata o próximo día 20 de xuño, ata que remate esta semana, de luns a venres polas tardes, de 3 a 8 na sala de exposicións Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda. Lembramos que se vostede está pendente de pasar a ITV da súa maquinaria agrícola, que sepa que no mes que ven, a finais do mes que ven, van a estar en Cerceda, en concreto na Silva. Do 24 ao 31 do vindeiro mes de xullo, no campo da Feira da Silva, haberá unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control para facer unha ITV de maquinaria agrícola. Estarán pola mañán de 9 a 1:30, polas tardes de 3:15 a 6. Os días 24 e 31 só estarán pola mañán. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com no apartado de cita previa. E tamén, como vimos insistindo nos últimos informativos, poden solicitar as axudas á natalidade que xa foron convocadas. Se trata de un pago único de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Hai de plazo ata o 30 de novembro para poder solicitalas. Estas axudas de 300 euros poden pedilas tamén no Concello, no rexistro, na planta baixa ou pola sede electrónica. Por último, lembramos que mañán martes, día 17 de xuño, se vai a facer unha proba de sereas na presa de San Cosmade. Ao longo da tarde, mañán, ao longo da tarde, aproximadamente ás 5 da tarde, vaise realizar unha proba das sereas da presa de San Cosmade, que para que, no caso de producirse un incidente grave, actuaría como elemento de aviso á poboación. Así que, mañán, todas aquelas persoas preto da presa de San Cosmade escoitarán unha serea sobre as 5 da tarde, mañán 17, unha serea que será para probar o seu funcionamento e así seguir garantizando a seguridade en caso de incidente grave de rotura da presa.
Xa falamos do tempo, rematando o tempo, para mañán as altas presións van a continuar un día máis estacionarias ao norte da Península Ibérica, xerando nordés e chegando aire cálido procedente do norte de África. Deste xeito, mañán teremos unha xornada con predominio de ceos despexados, con algunha nube de estancamento na Mariña Lucense, pero evidentemente non afectaría a nosa zona aquí en Cerceda. Decir que pode haber algún amago tormentoso nas zonas de montaña. Eso sí, o máis destacado, ademais do sol, son as temperaturas que continuarán ascendendo, acadándose valores moi elevados en toda Galicia, con ventos que soprarán do nordés moderados no litoral norte. Pois con este tempo de temperaturas altas rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.